Proxecto de cargadores eficientes para mellorar a nosa contorna. En que consiste o proxecto? O noso proxecto consiste en crear estacionamentos con cargadores intelixentes alimentados con enerxía solar, a través de sensores e cunha aplicación creada por nós. Como contribúe cos ODS? Estes cargadores aumentarán o emprego de coches eléctricos non contaminantes, empregando enerxías renovables.